210 millóns de euros serán adiantados a agricultores e gandeiros da interese cero tralo acordo entre a xunta e varias entidades financieiras. A medida forma parte do plan de liquidez da Consellería de Medio Rural para anticipar o pagamento de preto de 300 millóns de euros correspondentes a diferentes viñas de asudas. Uns 27.000 agricultores e gandeiros galegos recibirán o anticipo de 210 millóns de euros da PAC a interese cero tras o acordo entre a xunta e varias entidades financieiras. Con esta publicación e cos convenios subscritos entre o goberno galego e as entidades bancarias, os produtores poden obter o adianto da subvención sen intereses. Polo tanto, os interesados poden solicitar estes emprestitos sen interese ata o 30 de xullo nas oficinas da Banca Caixa Rural Galega, Sabadell, Santander e CaixaBank e ingresar de forma inmediata unhas achegas que adoitan cobrarse no outono. Así mesmo, os solicitantes das achegas da PAC por adiantado poden pedir tamén dende de o lunes 15 de xuño as axudas da Consellería do Medio Rural para o pagamento da Comisión Inicial de Apertura, o que conlevará que perciban a adianto da PAC a interese cero. A duración máxima dos préstamos será de 12 meses. A comisión inicial de apertura do 1% do préstamo será subsidiada íntegramente pola Consellería do Medio Rural mediante subvencións a través da orde publicada hoxe.